maxia negra é como entrar no túnel das Tebras. Non sabemos se poderemos sair á luz. Polo menos esa é a crenza popular que podemos tirar das experiencias de moitos que non son quen de falar despois de vivilas. Hoxe falaremos con Santi Molezún deses temas e doutros. Boa, Santi. Hola, boa noite. Podemos chamarte mago? Todo o que se define ou ten unha explicación, unha definición, digamos que se pode estudar, non? Eu non son estudável ni son definível, con lo cual eu considero que non hai un adjetivo para min. Ben, Santi, imos saber algo máis de ti. Quina Domínguez fixo este retrato? Unha aura especial rodea o noso personaxe. Non pasa desapercibido. Non quere pasar porque se sente diferente. Sente que ten poderes. Estes días saltou aos medios de comunicación cunha afirmación sorprendente. Asegura que na actualidade fai maxia negra contra un político galego por encargo. Verdade? Fantasía? Publicidade? En Antes do Silencio queremos saber. Santiago Molezún naceu en Santiago 28 de xullo de 1970. É Leo con ascendente en Libra e coa lúa en Xémini. Ten a Marte e ao Sol en Leo e a Saturno na casa 8. Son os sinais de identidade do bruxo máis novo de España. Definen perfectamente a súa forma de ser e os dons que posúe. Eu tiña 12 anos, porque empecé a botar as cartas aos 12 anos, o péndulo aos 11, e botaba as cartas na cima da miña cama ás señoras e pagábame a voluntade. Todo o que quise facer o teño feito, non me queda nada por facer. Defínese como bruxo e tarotista profesional. Traballa 85 barallas diferentes do tarot, cartas españolas, fai apócemas para namorar, conxuros ou candeas e baños contra a envexa. Tamén practica a videncia, o espiritismo cos falecidos e mesmo é quen de percibir sensacións cunha simple fotografía. Cree en Deus e procede dunha familia de militares e políticos. Seu pai era coronel do exército de terra e xefe da policía de Compostela. E seu bisavó materno foi Canuto Berea, alcalde da Coruña, compositor musical e fundador da fábrica de Sargadelos. Negociante e apaixonado do cine. Anarquista confeso, atende consultas esotéricas en Santiago, Madrid e Portugal. Tamén ten tendas máxicas e deseña moda. Pídeme moito traballos de maxia equipos de fútbol para ganar precisamente campeonatos importantes. Vudú a políticos a nivel nacional que están precisamente na cárcere agora mesmo. Estou a facer un traballo de vudú con unha persoa de aquí, de Galicia, precisamente está encargado por o partido político contrario. Tarda alrededor de un mes en notarse o efecto completo. Esta afirmación entraña riscos dos que queremos saber. É lícito practicar a maxia negra? Estamos diante dun xogo, dun negocio, dun simple traballo. Santiago Molezún ten a palabra en Antes do Silencio. Santi, que diferencia existe entre a maxia negra e a maxia branca? A maxia branca e a maxia negra para min é a mesma cousa. A única diferenza que existe é o que queremos tildar de político, moral ou ético e que só é un invento do home. A maxia só existe unha. A enerxía non existe negativa ou positiva, existe unha. O que ti fagas con cada cousa que colles ou que cada cousa que faz, como por exemplo este vaso de agua, eu podo bebelo ou podo tirarcho a cara. O único que o vaso non é ni bo ni malo, é o uso que lle damos. A maxia é igual, non existe maxia negra ni maxia branca, existe maxia. Ti precisamente estás utilizando esa maxia, estás facendo un traballo en contra un traballo de vudú, en contra dun político por encargo de outro. Que te pode acontecer a ese político enmeigado? En principio todo o que eu fago non podo falar do que me están a pagar, ni tampouco podemos falar do que me han encargado. Eu teño agora mesmo un encargo de unhas persoas que necesitan e precisan que un político concreto firme uns documentos e faga unha serie de cambios na súa postura política e que poda hacer unha serie de cousas na súa vida profesional que lle faga aos demais poder adiantarse dentro do seu campo. Non podo decir o que lle teño que facer porque entonces estaría protegido e tampouco pode saber quen é. Estás facendo un traballo, polo que sabemos, duns 21 días. Estás aínda realizando ese traballo de vudú.
tardará aproximadamente un mes unha vez rematado ese ritual. A partir dos 21 días, a partir dese momento, máis ou menos conta un mes, e ten que notarse o efecto se o traballo funciona. E os meus traballos sempre funcionan. Isto pode considerar un delito, pode ser considerar un delito? Non, porque na lei española eu non sou un traballador, non existe a maxia legalizada por lei, ademais agora mesmo se entende que ni siquiera estou cando eu quero, por exemplo, legitimar o meu traballo, non hai ningún tipo de parámetro legal onde poda metelo. Por exemplo, agora fixen que Santi Molezún fose unha marca, teño que meterme como bailarín porque non hai bruxos, ni videntes, ni adiviños, porque neste país, en outros países tamén, se nos considera unha escoria da sociedade, se considera que o que facemos non é real. Pois entonces, se non é real, señores, de que temos que ter medo? Si total non é real, o político pode estar tranquilo na súa casa mentras eu lle fago vudú. Pode interferir a maxia negra nunhas eleccións? Por suposto, ademais está interferindo, en concreto as que van a celebrarse nesta cidade. Falas dese político en concreto, te refires a nosa cidade, a capital de Galicia, Santiago de Compostela? Non me refiro a nadie. Ninguén, perdón. Ninguén en concreto? Ninguén en concreto, porque non podo decir a quen se estou a facer o traballo de maxia. Só che digo que non é o primeiro traballo de maxia que fago para un político. Así que son habituais estas prácticas, non? Me encargan moi a menudo, tanto isto como para partidos de fútbol, para que gañen ciertos equipos, ciertos partidos. Hablamos de políticos galegos, de políticos a nivel nacional? Nacionales en todo o panorama de todo o Estado español e tamén aquí en Galiza. O que pasa é que o político que en principio ten maxia negra non é o que a xente entende como maxia negra para que el teña un accidente de coche e morra, lle pasa unha enfermedade que sea un cancro e que se lo leve. Non é para iso, é para facer que a manipulación desa persoa leve a esa persoa a un punto en concreto donde a persoa que está a pagar poda beneficiarse. Me explico? Agora mesmo, por exemplo, o último traballo que he feito, un político que agora mesmo, gracias a meu traballo, está na cárcere. En que consisten eses rituais? Non podo falar tampouco disso. Te podo decir que o ritual de vudú, en principio, se precisa un muñeco de vudú, se precisa un elemento testigo. Cuanto máis elementos testigos teñamos de disa persoa, é moito máis eficaz. Pois, a mellor un pelo, cabelo, tamén pelo do pubis, tamén preciso, si pode ser orina, si pode ser fotografía desa persoa tamén, todo o que teña desa persoa. Teño primeiro que chegar ás persoas que viven con esa persoa. Teño que chegar a persoas que están perto desa persoa para que esas persoas podan suministrarme o que eu preciso, senón non podo. Creo que dixeches que Fraga é inmortal e non se lle pode practicar ningún tipo de maxia negra. Por que? Eu non podo falar mal dunha persoa que ha sido votada por centos e centos de galegos, con lo cual non podo falar agora mesmo de Fraga, pero o que sí podo decir é que unha persoa que leva tantos anos ali no poder é unha persoa prácticamente inmortal. Fixen o comentario desde o punto de vista dos anos de mandato que tuvo o señor Fraga, e precisamente eu non son aquel para poñerme en contra a xente que ha votado a Fraga, porque precisamente se ha votado será por a libertad de opción. Eso sí, hai persoas que son máis fortes e persoas que son máis débiles ao cara de enfrentarse a un traballo de maxía. Canto pode chegar a pagar un político por un traballo de vudú? Eu estou cobrando 4.000 euros. Prefires a maxia negra ou a maxia branca? A maxia, non prefiro branca ou negra porque non existe, repito, existe a maxia. Cales son os teus obxectivos na vida, Santi? Os obxectivos da miña vida os estou a cumprir. Todo o que eu desexo o teño, todo o que eu desexo facer o fago, todo o que eu desexo dicir o digo. Eu non teño medo a nada ni a ninguén, tampouco vou a deixar nunca de ser eu mesmo, porque a vida dura 2 días e mentre estou a falar contigo se me está acabando un.